Esta mañá presentáronse os mapas dos percorridos das distintas carreiras do Mundial Multiesport 2019. En total son 13 infografías con todos os datos precisos para o seguimento e percepción das distintas competicións. As carreiras ás que se refiren os mapas son os referidos ás carreiras da aquabike, aquatlón, triatlón cross, duatlón, para triatlón e tamén triatlón longa distancia, non? Cada un cos seus diferentes, tanto grupos de idade, junior, é dicir, diferentes modalidades dentro de cada un destes mundiais. Cada unha das carreiras que se levarán a cabo entre os días 27 de abril e 5 de maio aparecen radiografadas nestas infografías que inclúen información sobre altitude, segmentos, puntos de abastecemento, servizos mecánicos, puntos de retorno e tamén as distancias de cada carreira e o número de voltas preciso para completalas. A maioría deles inclúen un alzado da zona, tamén inclúen os perfil das carreiras, as altitudes das mesmas e tamén elementos que son de interese tamén para os deportistas, é dicir, diferentes puntos que os deportistas lle van a interesar unha vez que vayan inscribíndose ou gañando a súa participación en estos mundiais, saber en que territorio se van a poder, se van a manexar, non? Cando cheguen a Pontevedra, non? Van dirixidos tanto aos deportistas como ao público xeral. Ten dous niveis de lectura, o nivel principal que é a ruta xeral e as elevacións, que para o público en xeral, e despois xa para os deportistas xa os detalles, pois os puntos de avituallamento, os xiros e demais. Pero claro, o que se buscaba era concentrar todo no mapa, e máis ou menos creo que chegamos ao punto certo, de que sirva tanto para os deportistas como para o público en xeral. O traballo realizado polo Estudio Pontevedrés Avarís Media é un paso máis dentro dos preparativos xa moi avanzados para o maior evento deportivo que se ten realizado na cidade. A nivel deportivo iniciamos, coido que moi ben o ano co Campeonato de España de ciclocross, con moi bo ambiente, un ambiente deportivo extraordinario e de público, e ese bo ambiente estou segura que vai a continuar hasta a celebración tamén desta proba, non? E das seguintes que teremos no Concello. Os mapas poden descargarse en distintos formatos na web pontevedra2019.org. Tamén se publicarán en papel na revista oficial da proba, así como noutros soportes publicitarios que se realicen para a información ao público e atletas interesados.